A semana pasada a Fiscalía da Audiencia Nacional decide a inclusión dun novo delito que é o de integración en banda criminosa. Neste caso son 4 anos que se engaden a aquel delito inicial e multiplica o delito de enaltecimento do terrorismo que cada quen tiñamos asinado individualmente por tantas veces como supostamente se cometeu, non? O tipo delitivo de enaltecimento do terrorismo é realmente un saco sen fondo e o que permite a un tribunal de excepción xenerar todo tipo de imputacións, de procesos, incluso de ingreso en prisión, non? Nos autos iniciais aparecían como elementos probatorios do suposto enaltecimento do terrorismo, aparecía a celebración do aniversario dos mártires de Carral, conmemoracións por militantes falecidos, bueno, absolutamente todo, esta memoria histórica está considerada a día de hoxe enaltecimento do terrorismo, non? Refírome á memoria histórica independentista, non? Se a Audiencia Nacional demostrase que nós facíamos parte dunha banda criminosa, automáticamente iso suporía a ilegalización ou a disolución tanto de Causa Galiza como organización política, como de Ceibar como organismo antirrepresivo, non? Estamos falando da posibilidade da aniquilación dunha posición política por vía policial e judicial.